O Grupo Zabala afronta un 2025 moi ilusionante. Ven de publicar o seu segundo traballo que presentará en diferentes concertos e está nomeado os Martín Kodax na categoría Pop Indie. A música galega está en auxe e un dos grupos que está a deixar a súa pegada é Zabala. Composto por Carla Romalde, Elena Zas, Carlos Castro e Víctor Ledo, comezaron a súa aventura na industria con Pequeno Manual para Grandes Cambios, teoría e práctica, lanzado no 2023. En febreiro deste ano publicaron o seu segundo traballo, Pequeno Manual para Grandes Cambios 2, teoría e práctica. Leva máis de 2 meses dispoñible para o público e a resposta da xente está a ser moi boa. Estamos contentas porque xa no primeiro os medios de comunicación e máis divulgadores e en xeral o público sí que nos recibiron moi ben e foi como un proxecto que sorprendeu, pero con este disco a acollida está sendo todavía mellor nos concertos e nas escoitas en xeral de todo o mundo e as referencias. Un traballo que, como indica o nome, é unha continuación da súa estrea como grupo. E funciona un pouco como espello do primeiro disco, pero todavía máis reivindicativo de cara ao que vai ser o terceiro, que xa vai ser outra cosa completamente diferente. Apenas acaban de lanzar Pequeno Manual para Grandes Cambios 2, teoría e práctica, pero xa están a traballar no seu terceiro álbum. Xa estamos gravando o terceiro, cuarto e o quinto. Estamos gravando así a vez, sempre temos unha técnica de traballo que é esa, porque a nos é moito máis fácil, digamos que adiantar o traballo para logo xa que o tempo para masterizar e para facer videoclips e todo, pois xa teñamos máis marxe, non? Destacou a facilidade que ten Víctor para compoñer e o gran entendemento que hai no grupo como claves. Sempre intentamos que o traballo este dosificado dunha maneira que de forma estratégica para que despois nos quede máis marxe a hora de que nos mastericen os temas, de preparar os concertos porque estamos en plena xira e así desta maneira adiantando o traballo sempre a larga, sempre mellor. Un traballo bastante conxunto, temos cada un os nosos roles moi ben definidos, Víctor é o compositor e despois produce e cos tamén, cos encargarse da electrónica, entre os dous producen as cancións e despois o que ven sendo arranxos, instrumentalizar, iso sí que entre todos xa. Zabala naceu polo gran amor que teñen todos pola música, pero tamén porque os seus integrantes queren contar e cantar moitas cousas. Como di Víctor, unha canción non fala só dunha cousa, fala de moitas. E hai cancións máis intimistas que falan máis do cotiá, que falan ao mellor pois da vida en xeral, pero despois temos moita canción denuncia, todavía se vai agudizar máis nos seguintes, non? E tamén temos esas 4 cancións con cantareiras que lle dan o toque máis tradi, que tamén despuntou bastante e interesoulle bastante a xente neste disco, non? Unha fusión entre a música tradicional galega e a electrónica na que amosan a súa versatilidade. Un camiño que están a percorrer con paso firme e ideas claras dende o seu inicio. O obxectivo é disfrutar de cada concerto, disfrutar do traballo en estudo que facemos todas e todos e como non perder de vista, non? Se perdemos de vista a funcionalidade para min da música que disfrutala e vivila, pois non estaríamos neste proxecto, non? 3 dos 4 integrantes de Zabala son mestres, de feito Romalde é profe no colexio do grupo de Ribeira e destaca a relevancia de buscar o equilibrio entre o seu traballo e a música e o soño de poder vivir só da segunda. Tamén che digo que non contemplo deixar tampouco o traballo, o sea, tería que irnos demasiado ben, porque incluso nin aos proxectos que lles va moi ben son capaces moitas veces de manterse no tempo. Entón, o que busco, bueno, sí, pode que haxa algún momento no que teñamos que aparcar un momentiño os nosos traballos, porque nos está indo moi guai, pero non deixaría tampouco fulminantemente o traballo, non o vexo como resposta tampouco, porque ao final manterse na música é máis difícil. Pode haber momentos de subidón, pero tamén despois están os momentos de baixón. Agora están nun momento doce, xa que Zabala ven de estar nomeado nos premios Martín Kodax da música na categoría Pop Indie. Non o esperábamos para nada, porque de feito apuntámonos a ultimísima hora, non nos íbamos nin a anotar no concurso, e apuntamos aos premios, quero dicir, e apuntámonos no último momento, e a verdade foi unha sorpresa porque hai moitísimos proxectos, de feito non se sabía como 40 e pico proxectos no de Pop Indie, e xa simplemente con que valorasen, porque agora depende do público, entón xa non é tan obxectivo, pero que un xurado valorase o noso traballo dende que empezamos, que foi vainado, o primeiro concerto que dimos foi ano pasado, en xaneiro de 2024, empezamos a primeira xira, e para nós é todo unha alegría, claro. E coñecerán o resultado o 31 de maio. Zabala ten xa pechados unha trintena de concertos e farán 2 paradas na comarca. O 7 de xuño estarán na Caseira e o 10 de outubro na Pousada.